A unha semana do arranque da campaña electoral endurécese o enfrontamento entre Partido Popular e Partido Socialista de Vilagarcía. Hoxe os populares recoñeceron que son eles os que están detrás dos valos publicitarios que reproducen tuits de Alberto Varela cando era candidato á alcaldía, acompañados do hashtag Pinocho solo hai uno. Pretendemos hacer una campaña original, una campaña fresca, una campaña distinta. No estamos poniendo ninguna mentira ni faltándole respeto a nadie. O sea, es algo que ha escrito nuestro alcalde y que está en su cuenta de Twitter, que es una cuenta pública, y él es un personaje público. Aseguran que conseguiron o seu obxectivo de viralizar a campaña entre os medios e a cidadanía. Tamén critican a reacción do Partido Socialista, especialmente do seu xefe de campaña, Julio Torrado. Acúsanos de querer censurar os valos. Nos llama estúpidos, en el que dice que son paparrochadas, en el que tenemos demasiados nervios y poco nivel. Yo creo que el poco nivel lo demuestra él, criticar la postura del Partido Socialista, de amenazas, de demandas judiciales, de reclamaciones ante la Junta Electoral, de llamadas y correos electrónicos a la empresa que hemos contratado, coacciones. Dende as filas socialistas vese de xeito diferente. Creen que o Partido Popular intentou ocultarse detrás desta campaña e que isto demostra que non entenderon a mensaxe que aseguran lles enviou a cidadanía nas eleccións xerais do domingo. É unha paparrucha, incluso é unha ofensa. A cobardía de ofender, tirar a pedra, esconder a man é moi do PP, e a verdade vexo o PP entrando en terrenos moi pantanosos, acusando de coaccións, que a mí parece algo moi grave. Non sei se o PP está acostumado, pero nós non. En canto ás acusacións de coacción e censura, Torrado negou calquera acción deste tipo dende o Partido Socialista e insistiu en que non comparten este xeito de facer campaña. Eu creo que este é o problema, que baixou demasiado o nivel do Partido Popular. De feito, nós votamos de menos a Tomás Fole, pero dá a sensación, polo que nos chega estes días, dada esta campaña, que no PP tamén votan de menos a Tomás Fole a maioría. Os socialistas denunciaran a campaña ante a Xunta Electoral de Zona, pero finalmente o órgano decidiu non actuar. Matiza que se Alberto Varela, como persoa aludida polo cartel, sinte vulnerados os seus dereitos, debe dirixirse á Xustiza.